foi como introducción, agora quería dar unha opinión particular. En primeiro lugar, eu creo que se trata de varias cousas. Como imos a recitar, lóxicamente, os que nos antecederon, os Castelao, os Vilarponte, como imos a recitar Ángel Casal, o alcalde do meu povo que estuvo 20 anos polo monte porque senón o fusilaban, como fixeron co irmán, etc. Esa xente temos que ter presente, sabemos que era presente. Outra cousa é que para que país estamos traballando para o país actual, non para o país que tocou vivir a estas persoas, e podemos combinar absolutamente todo. Por iso a xente, claro, que nos quere escutar máis que falemos os problemas reais. A nos pasounos en Vimianzo, tiñamos tamén unha política que parecía que estábamos todos condenados a sufrir eternamente. E fomos construindo, xa naqueles momentos, confluencias dentro do noso pequeniño concello, con moita ilusión, fomos quen de acabar con esa política, tomar ese goberno, pasamos 4 anos moi complicados, con muchísimas feridas, en ese diálogo permanente, aberto, amplio, coa sociedade, conseguimos que despois nos revalidaran con unha maioría máis que suficiente. Como nós, pois os compañeiros e compañeras que están gobernando nos concellos, temos de conta que gobernamos para a inmensa maioría de galegas e de galegos. Eu creo que temos detrás moitas experiencias, incluso indo ao pasado, perdonádeme, hai 30 anos, no Universidade de Santiago, houve un movimento moi importante que ten moito que ver co que está vendo agora, que chamábamos comités abertos de facultade. Non se definian nacionalistas. Había convivencia entre nacionalistas e non nacionalistas, pero tiñan unha práctica común. Iso é do que se trata e do que estamos convencidos que hai que facer. Eu alégrome porque non coñezan a maioría da xente, a pesar de que levo máis de 30 anos en militancia activa. Alégrome moito das persoas novas que están aquí e que nos están impulsando, porque claro que hai relevo e hai futuro, é importante. Que facer? Xa se dixo, participar, intentar, lóxicamente, que eses programas que sexan vinculantes e ese programa ten que ter ese carácter nacional de Galicia de representar os nosos intereses. E no futuro, construir, camiñar xuntos despois das eleccións autonómicas. Se cada sería ben que a mesa para o diálogo que xurda, que sae despois deste foro, que continúe, que faga as follas da ruta que teña que facer para xestionar todos estes asuntos, porque, inda que moitos estén participando, outros temos que ir incorporando estes procesos. En esas follas de ruta se cada vez que ter en conta, se o día 25 de xullo, pois sería interesante tamén lanzar mensaxes de alguna maneira, que se estude. Non trata aquí de impoñer nada, pero que se estude porque tamén é un día importante para as eleccións autonómicas. Moitas gracias.